Pois, moi boas tardes a todos e a todas. Vamos a dar comezo ás comisións informativas previstas para o día de hoxe, comenzando, como é perceptivo, por orden que está establecido. Comenzamos a comisión informativa especial de Administración Provincial, Transparencias e Emerxencias. Conforme a orden previsto, no día previsto, temos en primeiro lugar a aprobación da acta da sesión anterior. Como é habitual, se non hai ningunha obxección, dámola por aprobada. E no segundo punto temos a creación e adhesión da Deputación Provincial de Ourense a unha agrupación europea de cooperación territorial, a unha ACT, denominada Raia Seca Xerés Xurés, perdón, xa non sei ler en portugués, Xerés Xurés. Plácido Álvarez. Ben, por boa tarde a todas e a todos, moi brevemente, porque elaborouse por os servizos técnicos desta casa, en concreto Ángeles Cantón, unha proposta, e por o secretario, evidentemente, unha proposta de resolución que está especialmente ben detallada. Teño que empezar ou... Pois entón continuamos. Digo que a proposta de resolución está especialmente ben detallada, con todos os antecedentes, e o que se propón agora que é consecuencia de unha serie de requisitos que nos fixeron pois tanto o goberno do Estado español como o portugués e bueno, deso se trata. Tivemos varias reunións cos veciños portugueses e ao final, pois, como se di nesos antecedentes, acordamos un acordo que incluye as exigencias de ambos países e agora mesmo pois, o que se trata de volver a aprobar todo isto e remitilo aos dous gobernos e esperemos que esta vez sea definitiva, non? E non sei se queredes algunha observación que eu poida darvos pois adiante, senón, como digo, a proposta de resolución está, como digo, especialmente ben detallada polos técnicos desta casa. Pois moi ben, vamos a empezar logo por os grupos, turno do escritos. Simplemente dar as boas tardes a todos e a todas, non teño nada que dicir sobre este tema. Gracias. Democracia nada, BNG tampouco, PSOE tampouco. Entonces nada. Moi ben, por moitas gracias. Que esta vez sea a última ya definitiva. Vamos a votar igual, votamos a favor. Sí. Os demais ben, ok. Vamos ao seu terceiro punto do orden do día, que é a moción do Grupo Socialista para a creación do Sistema Provincial Unificado de Emerxencia na provincia de Ourense. Sí, da voz Álvaro Milán. Sí, boa tarde a todos e a todas. Bueno, eu non vou ler, digamos, a exposición de motivos, porque tendes todos aí na moción. Me vou a limitar simplemente a ler as propostas de acordo desta moción que traemos de actualidade, digamos, que pode estar de actualidade. A primeira é que solicitamos elaborar un plan integral de emerxencia da provincia de Ourense que establezca un modelo operativo baseado nun mando único de coordinación que abranga todos os servizos de emerxencias e que garanta a actuación conxunta tanto na prevención como na extinción de incendios, que incorpore mecanismos de planificación anticipada dos riscos e que teña como objetivo central a protección efectiva das vivendas e dos núcleos de población de toda a provincia. Segundo, adoptar as medidas necesarias para garantir a cobertura inmediata das vacantes existentes, a creación de plazas estruturais en número suficiente para atender as necesidades operativas e o reforzo dos efectivos nos períodos de maior risco. Terceira, garantir o cumprimento efectivo do convenio colectivo, acometendo a súa revisión e adaptación ás condicións reais do traballo, impulsando un diálogo franco e continuado co personal e asegurando a seguridade xurídica laboral nas funcións de intervención. Cuarta, instar a Diputación de Ourense e a Xunta de Galicia a integración plena dos GES no Consorcio Provincial de Bombeiros, co objetivo de poñer fin aos agravios comparativos existentes e garantir un cadro organizativo e laboral homoxéneo, actualizado e claro para todo o persoal. Quinta, velar porque todo este proceso se realice en colaboración cos concellos, de xeito que se manteña a presencia territorial do servicio e se permita, de común acordo, ben a continuidade das actuais sedes municipais, ben a súa reorganización en parques comarcais segundo as necesidades de cada territorio. Sexta, tomar as medidas acaídas para reducir a carga administrativa funcional dos concellos en materia de emerxencias, incrementar o investimento en medios materiais e infraestructuras, limitar a externalización de estudos e traballos técnicos a favor do reforzamento da capacidade interna do servicio, garantir a prevención de riscos laborales e impulsar a transparencia na xestión do consorcio.
Sétima, impulsar a integración funcional das agrupacións de voluntariado de protección civil no sistema provincial de emerxencias, dotando dos recursos necesarios e reforzando a súa coordinación, formación e medios para potenciar o seu papel no conxunto do servicio. E octava e última, procurar a clarificación das funcións e responsabilidade do persoal do servicio. En particular, no que atinxe a conducción de vehículo de emerxencia, eliminando a situación de indefinición xurídica que actualmente xeran inseguridade tanto para os traballadores como para as administracións implicadas. Moi ben, moitas gracias por as intervencións non escritos. Pois xa na propia exposición de motivos creo que hai algún erro ou algunha omisión, confío en que non sexa voluntaria. Hai cuestións que se poden matizar, que habría que analizar, que creo que son susceptibles de mellora. Por lo tanto, exporreino no que é o pleno, ali falaremos con máis detalles sobre que é o que voto de menos nesta moción, o que hai que clarexar, o que hai que ter presente. Moitas grazas. Moitas gracias. Democracia? Non? Venega. Boa tarde. A verdade é que este é un tema complexo. Eu comentaba a compañera que veño algo queimado porque veño ahora mesmo dun lume forestal. Veño cheirando a fume. Sí. Co cual, a verdade é que a previsión deste ano pois, inicialmente non é nada favorable, porque, bueno, por sorte, hoxe hai medios de abondo porque non hai moitos lumes, pero si antes estou en Vilar de Flores, hoxe había un pequeno lume forestal. E aí entra en xogo pois moitas cousas, non? Por un lado temos a prevención en canto sobre todo os lumes forestais, os outros son máis difíciles de prevenir, e os forestais tamén, non quero dicir con isto que xa dixeron, senón xa teria feito. E despois entra o tema da coordinación. De onde ven todo isto? Porque ás veces é importante saber de onde ven. Antes había os grupos municipais de intervención rápida, os famosos GUMIRES, que xa dependían dos concellos. No Concello de Allariz había un grupo municipal de intervención rápida, que ademais despois foron consolidando e tuvemos que ir reubicando, porque xa os tiñamos, e entón xa consolidaran. E en realidad xa non tiñamos nin necesidade nin oportunidade de ter GUMIRES, porque tampouco había esa opción. E entón creáronse os GES, que volven a pecar, para o meu humilde entender, na experiencia que teño nesto, de depender dos concellos. E iso é un pecado de nacemento, posto que os concellos, que todos sabemos a dificultade que teñen á hora de ter persoal disponible para todas as actividades que precisan, acaban tirando en moitos casos deses GES para actividades que non son propias dun servicio de emerxencia, pero que ao mesmo tempo para o Concello ter ali 12 personas ao quieto pois é moi complicado. Iso en que deriva? Pois no que vemos habitualmente que moitas veces os GES ou non están operativos, que acontece, ou ao mellor hai unha persoa ou dúas dispoñibles nun momento determinado de necesidade. E despois, ademais, bueno, pois con medios, e incluso ás veces con preparación, pois moi diferente da que debería de ser para un servicio deste tipo, non? E despois temos os parques comarcais de bombeiros que están situados estratégicamente, pero evidentemente con unha provincia como a que temos nós, con 92 concellos e infinitos núcleos, pois o tempo de resposta sempre vai ser demasiado longo. A partir de aí, eu aquí hai cousas que vexo positivas, hai outras que creo que son matizables, no sentido, por exemplo, de que eu podo entender incluso que agora mesmo a Diputación se poda facer cargo do servizo, pero eu creo que isto ten que ser un servizo dependente da Xunta de Galicia. E digo claramente. Todo o servizo, o sea, todo o paquete do que sería a xestión de emerxencias, eu creo que debe estar coordinada pola Xunta por unha sinxela razón, incluso xeográfica, e que ás veces ti, que pasa? Que os GES deste lado da provincia de Ourense saen a Lugo, non sei se me explico. E depois, a partir de aí, porque é un tema que competencialmente é verdade, que por aquilo de que os concellos de menos de 20.000 habitantes teñen que delegan esas funcións de protección civil na provincia, pero creo que realmente quen ten capacidade e orzamento incluso para ter un servicio deste tipo é a propia Xunta, independentemente de que despois a Diputación poda aportar, pero creo que temos que facer cambiar o paradigma, aportar e que o sistema sexa un sistema de ámbito
autonómico, con coordinación autonómica e con mobilidade despois para grandes catástrofes, como aconteceu o ano pasado aquí no tema dos lumes forestais, pois que se mobilicen directamente desde un servicio centralizado e non despois, como acontecía o ano pasado, que o que a maior parte dos que estamos aquí o vivimos, desgraciadamente, pois que os GES non daban comunicado cos bombeiros que estaban ali ao lado, que a súa vez non daban comunicado cos bombeiros forestais que dependían, aínda que houbera un centro de coordinación, aquelo non tiña un sistema realmente operativo e áxil, que nestes casos, cando se trata unha emerxencia, este tipo, desde logo, é fundamental, non? Entón, xa digo, nós vamos a facer reserva de voto, entendemos o sentido da moción, incluso entendemos que, de algún xeito, dunha forma ponte, vamos a chamar así, pode que a Diputación teña que ter algún sistema integral de xestión de emerxencias, pero, de logo, creo que isto ten que, máis pronto que tarde, ten que estar claramente baixo a responsabilidade, a tutela da propia administración autonómica. E o que, dende logo, non ten sentido, pero, bueno, eu eso digo con eso, digo, xe pola mañá chamábame unha persoa para alugarnos un vehículo para a Brigada de Incendios Municipales, aí se miren a Allariz, fai moito tempo que non a temos, porque ademais o concelleiro que está non vai ter brigada de incendios hasta que, non sei, hasta que lle salgan pelos ramas, porque non é o modelo, non é posible, non é eficaz e ademais é moi perigoso. Entón, eu creo que todo este tipo de xestión temos que profesionalizala ao máximo e ten que estar nas mans da Xunta, independentemente de que se podan facer pasos intermedios. Nada máis, Moitas moitas gracias. gracias. Pepe. Patricia. Bueno, nos por a nosa parte vamos a seguir estudando un pouco este tema, porque tamén coincidimos co que dice neste caso Bernardo, que non é unha competencia propia da Diputación, entón vamos a reservar o voto para dar a nosa postura máis claramente de cara ao seguinte pleno. Moi ben. No, eu simplemente para centrar o debate no seguinte plano, que tampouco nada, o mellor é para formarnos quizás mellor esa convicción. Eu aquí o que vexo é, concordo plenamente con Bernardo, que creo que non é un debate obxecto da Diputación, porque este é realmente un debate de modelo de emerxencias que lle corresponde á Xunta de Galicia como administración competente en materia de emerxencias. Nós temos o deber de prestar a colaboración co servicio, non de organizar o servicio. E a normativa, evidentemente, sobre emerxencias é unha normativa nacional, é unha normativa estatal que non se pode modificar por acordos da Diputación. Dito xa de paso, pero que además aquí é que se me fais unha emenda a totalidade, hai cousas que non entendo, digo, vamos, da miña condición un pouco de persoa que algo sabe de emerxencias. Entonces, primeiro fálame de bombeiros, entendo que de bombeiros forestais, no punto primeiro. Vale. Logo, competencia en medio rural. Para nada da Diputación. Logo falame de creación de plazas inmediatamente as plazas vacantes existentes, entendo que tamén neses bombeiros forestais, por tanto, deberá reclamar a Xunta, porque nós na Diputación non financiamos ningún bombeiro forestais. Logo falame de convenio colectivo, non sei de que convenio colectivo me falta, no punto terceiro. Se me fala do convenio colectivo dos bombeiros forestais, dos bombeiros dos que acabamos de firmar agora no consorcio, porque aí garantir o cumprimento efectivo do convenio colectivo, cometendo a súa revisión e adaptación ás condicións reais de traballo, non sei de que bombeiros me fala aí. E logo xa nos fala dun modelo de cambiar o modelo completamente da prestación do servicio xa no ámbito das emerxencias propiamente dito, outro entendo que son incendios forestais. Me fala da integración plena dos GES no Consorcio Provincial de Bombeiros. Algo terán que dicir tamén os concellos, que son os titulares do servicio, porque aquí me parece que está falando do mundo menos os que temos a titularidade, pagamos a festa esta. Digo porque eu tamén teño GES. Por lo tanto, velar por un proceso que se realice en colaboración cos concellos, de xeito que se manteña a presencia territorial. Bueno, depois xa non vou meter na reducción da carga administrativa, voluntario de protección civil, é dicir, unha emenda a totalidade completa do sistema de emerxencias, que supera amplísimamente as competencias desta Diputación, e que, por lo tanto, creo que non é obxecto de debate, pero simplemente eso, hai algunha cuestión de
por exemplo, no punto 2 e no punto 3, entendo que nos debe aclarar que debe ser dos bombeiros forestais, digo eu, non, porque nosotros non acabo de entender. Do Parque de Bombeiros, que é actualmente. É dicir, Pero vamos como a a ver, cobertura inmediata das vacantes existentes en número suficiente para atender as necesidades sí, en los períodos de maior risco, eu entendo que é forestal, non? Os períodos de maior risco nos incendios, nas emergencias, ven todo o ano. A ver, non quería entrar neste debate. Non, eu simplemente é unha pregunta para saber como temos que responder Vamos a ver, despois. Cando falas de que é unha emenda a totalidade de emergencias, indudablemente é unha emenda a totalidade de emergencias, porque consideramos que non está funcionando ben o tema de emergencias. Entón, indudablemente hai que tratar na Diputación, aunque hai competencias que son da Diputación e hai competencias que son da Xunta de Galicia. E aí facemos mención ás dúas partes. Pero claro que estamos facendo unha emenda a totalidade do sistema de emergencias da provincia de Ourense. Está falando de Galicia. O bueno, de Galicia. Os servizos igual por resto de Galicia. Neste caso, Bueno, sí, pero debatiremos, pero indudablemente, está facendo nun ámbito, que nun ámbito, por exemplo, todo en bombeiros forestais non ten ninguna competencia. indudablemente, se o facemos é porque non o... Nada, era simplemente por Vale, aclarar, claro, eso non pasa nada, que cada un vai o que considera. Nada, era simplemente por aclarar sobre todos esos puntos. E mezclar os forestais cos que si ten competencia ou se sufraga de alguma maneira a Diputación, nada máis. Bueno, pues nada. Votamos. Votos a favor? Os demais entendo que nos reservamos todos os votos, sí. Vale. Vale, punto 4. Tendo conta do acordo da Xunta de Goberno do 13 de abril da contratación do Servicio de Asistencia Técnica e Execución do Plan de Actuación Integrado do Ourense Sur, eu creo que podes explicar o 4.5 depois votamos paralamente se queren. Non, bueno, é verdade, non se votan, simplemente dar conta do 4 e do 5, que son dúas cuestións iguales. Marta, non. Nada, isto simplemente, como di o presidente, de dar conta, se aprobou a Xunta de Goberno, é dar conta aquí da licitación dos contratos da consultora, non? Que vai a levar os dous plans de actuación que lle foron concedidos a esta Deputación, Ourense Sur e o de Valdeorras, e son dous contratos iguais para, en aberto, que se van a licitar para do ano 26 ao ano 30, para levar todo o tema de consultoría que é necesario para sacar adiante eses proxectos. Nada máis, tedes aí os datos de canto vai por ano e demais, tedes cualquier duda, pois, sin problema. Ainda se porá despois desto pois a licitación e agardamos telo terminado para, bueno, pois que este rematado antes do verán para poder avanzar, porque o tempo xa se empezou a correr. Moi ben, moitas gracias. Como non hai que votar, pois nada, pasamos ao seguinte punto, moción de urxencia non temos, e rogo se pregunta nesta comisión. Sí. Sí, simplemente preguntar, porque temos aí pendentes aínda as mesas dos lumes, entón eu non sei se finalmente eso se... porque nos chegou a comunicación, o sea, o resumo aquel que se quedara, pero despois entendo que sí que va a haber algún tipo de reunión e eso está pendente. Nada, que nos chegou tamén unha proposta do Colexio de Enxeñeiros Agrónomos que entendemos que, onde que viña fora de plazo, que era ben tamén estudiar e integrar, entonces integrouse, e agora estamos pendentes de facer poñer unha data, se tal o luns podémola perfilar na xunta de voceiros, pero vai estar nesa reunión vai estar o director de emerxencias daqui da Diputación, porque entendo que é un técnico competente e así, en todo caso, se hai algunha dúda, pois ele é o que pode desenvolver. Entonces, se vos parece o luns, falamos deso, tamén falamos da proposta do SAF, que xa temos na man, para dar, efectivamente. Entonces, tratamos as dúas cousas, e vai ser neste caso José Ramón o que vai a liderar esa mesa, lógicamente estaremos os representantes políticos e as persoas que fixeron as propostas, pero que sexa el como técnico, que además revisou e estudiou as propostas e fixo o informe o que este nesa mesa de conclusións. Xa non faremos outras mesas, faremos a de conclusións porque xa está todo aí resumido. Moitas gracias. Non vou máis. Non. Perdamos por ter matado.
pois vamos a empezar a segunda das comisións previstas para o día de hoxe, que é a Comisión Informativa de Contas, Facenda e Recursos Humanos. Conforme a orden do día previsto, no punto primeiro está como é habitual a aprobación da ata da sesión anterior. Se non hai objecións, ok. No punto segundo temos a delegación na Deputación Provincial do Exercicio das competencias de xestión, liquidación e recadación involuntaria e executiva e revisión de actos da tasa para o abastecemento de auga dos núcleos de Sobradelo e Amedua no Concello de Caballero de Valdeorras. Para defender isto ten a palabra a súa alcaldesa, María del Carmen González Quintana. Bueno, o Concello de Carballeda xa ten delegada na Deputación a xestión da recaudación en executiva. Faltaba regular en voluntaria, que xa estábamos, xa lle habíamos encargado a Deputación a xestión, pero a través dun convenio de colaboración. Entonces, para dar cumprimento a ordenanza fiscal reguladora que aprobamos fai pouquiño, pois delegamos ao mesmo tempo a xestión en voluntaria na Deputación. É simplemente eso, cumprir un pouco as obrigas que nos dá a ordenanza fiscal aprobada fai pouquiño. Mas nada. Moitas gracias. Turno de intervencións. Que entra dentro do ámbito da autonomía municipal. Sí. Por lo tanto, nada que decir. Moitas gracias. Perdón, dou gracia? Non. PNG? Eu simplemente, porque seguramente a mellor ven no expediente, confeso que non morí, e que vaya por diante. Chamoume a atención, chamounos a atención, que fora solamente os núcleos de Sobradelo e a Amedua, non sei, entendo que os outros núcleos teñen traídas particulares ou algo así, porque todos os curiosos que non fora o Concello, non sei se me explico a Sí, clarifico. A ver, son as únicas traídas que xestiona directamente o Concello, que é a capitalidade de outro núcleo adyacente, porque no resto dos núcleos ou ben teñen xuntas de algas ou ben as xuntas de montes fan esa labor regulada polos veciños. Por lo tanto, como Concello só temos a municipal, que é a da capitalidade e do núcleo adyacente. Aclarado. Non é nada que decir a autonomía municipal. Moi ben. Creo que isto non ten moito debate. Bueno, se non hai ninguna intervención máis, votamos, vale? A favor? Vale. Aprobado. Bueno, vamos a empezar. Punto 3. Modificación orzamentaria, autorización de suplemento de crédito e modificación da base 5 do orzamento do INORDE. Todas estas modificacións vai ter a palabra a vicepresidenta Marta Novo. Gracias, presidente. Boa tarde de novo. Bueno, pois traemos unha modificación do INORDE con este suplemento de crédito para complementar o orzamento que se aprobou o ano pasado para este ano 2026 na Diputación e que era ascendía a 2,4 millóns de euros e que con este suplemento de 462.500 euros pois pode completar a súa labor que fai o INORDE e que, como ben vedes aí na proposta que traemos, pois estes 462.000 euros se desglosan en distintas, en distintas actividades que están perfectamente identificadas, non as vou a pasar a ler, que son unhas cuantas, e tendelo aí se tedes algunha duda ou falamos. E despois no punto 2 vai a modificación da base 5, que é eses 38.000 euros que temos para desenvolver turísticamente eventos e demais a distintos concellos como Parada do Sil, Castro Caldelas, Abeiga, Viana do Bolo e Vilariño de Conso, o desglose das distintas actividades que fai en cada un dos concellos. Se tedes cualquier duda, pois comentamos. Ben, moitas gracias. Turno de intervencións. Empezamos, non escritos? Non, gracias. Nada, tampouco de democracia, nada. PSOE? Nada. Moi ben, pois entonces votamos, non? A favor? Demais reservamos o voto, non? Moi ben. Bien, seguimos. Punto 4.
aprobación do regulamento regulador do sistema de carreira administrativa horizontal para os empregados públicos do INORDE. Marta, non. Isto, pois, como ben sabedes, o ano pasado aprobamos o regulamento da carreira, a carreira administrativa horizontal para os traballadores da Deputación, e non se fixo na do INORDE, e o que se trata de facer este ano pois é o mesmo que se fixo cos empregados da Deputación, facelo para os do INORDE, o mesmo sistema de carreira, cos mesmos grados que se desglosan aquí na proposta, que como ben vedes, pois dun grado 0, 1, 2, 3 e 4, o que ven aquí na proposta para este ano 2026 sería o 100% do grado 1, e para o ano 27-28 pois o 50% do grado 2. Bueno, no 28 xa sería o 100% do grado 2, é un pouco similar ao que se fixo para os empregados da Deputación, e por grupos, como vedes aí, tamén se tratou de unificar, non, para os distintos grupos, bueno, por aquí, para os grupos A1 e A2 son 1080 euros, para o grupo B o C1 840 euros, e para o grupo C2 e AP 720 euros o ano, non, que se devengarán mensualmente. E é un pouco, bueno, pois equiparar, non, os traballadores do INORDE cos traballadores da Deputación. Perfecto, moitas gracias. Non escritos, DO, nada, BNG nada. Unha pregunta. Na mesa de negociacións cos sindicatos, estaban todos os sindicatos a favor? Faltou a CIP. Estaba CESIF, estaba Comisións, estaba UXO. A Stiga estaba, polo que entendo, estaba avisada, pero non participou. Vale, grazas. Moi ben. Votamos. Ben, a favor. O bloque, non? Por demais entendo que é certo, non? Vale. A favor tamén, pero o grupo non escrito tamén a favor. Moi ben, moitas gracias. Punto 5. Aprobación inicial do orzamento do Consello de Obras de Valdeorras, a súa integración do orzamento xeral da Diputación Provincial do exercicio de 2026. Aprobamos o outro día en Valdeorras por unanimidade, e agora se integra e se trae aquí para o pleno. Marta, non. Sí, pois non moito máis que decir que, como di o presidente, máis que dar os datos, con data 15 de abril, a Asamblea do Consorcio de Augas de Valdeorras aprobou o proxecto de orzamento para este ano 2026, e que ascende a un total de 1.850.000 euros, distribuído en capítulo de personal con 449.000, en capítulo 2 como gastos correntes e servizos 1.400.000 aproximadamente, e gastos financeiros 300 euros, con un total de, como dixo, 1.850.000 euros. Perfecto, moitas gracias. Non escritos non, democracia non, BNG non, PSOE non, moi ben. Pois vamos a votar. A favor? Vale. BNG non escritos e o demás reservas o voto, non? Moi ben. Bueno, e vamos con o punto 6. Aprobación do expediente número 326 de modificación de créditos orzamentarios consistente na concesión de suplemento de créditos extraordinarios e modificación do anexo 4 das bases de execución do orzamento vixente da Deputación Provincial de Ourense, financiado con cargo remanente líquido de tesorería para gastos xerais que se desprenden da liquidación do orzamento, do exercicio 25 é a concesión do crédito extraordinario financiado por a baixa e anulación de créditos e outras aplicacións orzamentarias. Isto é, se non recordo mal, entidades, non é o primeiro. Sí, entidades. Entidades e concellos baixos. A primeira entidade se lo vai concellos, vale. Debate conxunto. Sí, va debate conxunto, perfecto. Pois veña, Marta Nova. Vale, pois como podestes ver aí, pois van as dúas mocións, as dúas modificacións, como di o presidente, a primeira de entidades, que ascendía a un total de 7,2 millóns e a de concellos, bueno, entidades e mancomunidades son 7,2 millóns e a de concellos, que é a modificación número 4, eran 12,9, pero que pasou a ser un 13,13 millóns de euros porque houve aí unhas emendas que, como ben podestes ver, non sei se tedes algunha duda, pero están aí, hai unha modificación, un suplemento, non,
que o cofinanciamento da Plaza da Bastos de Xinzo da Limia con 100.000 euros, que non estaba incluído, e un proxecto de encontros familia-escola con 5.000 euros. Por outro lado, hai unha corrección de erros para variar unha subvención que iba no capítulo de entidades para unha entidade de Boboras e que vai finalmente o Concello, que non cambia, non se incrementan os cartos, sino que se cambian dunha modificación para outra. E despois hai outra modificación no Concello de Muíños tamén, que se cambian aí dúas obras, e tamén no Concello de Valdeorras pois se engade por un erro que había aí de non engadir o proxecto básico da obra que iba para o Concello, pois se engaden eses 35.000 euros, e hai outra tamén para Vilar de Bos, que se cambia tamén o nome da obra. E entón, con estes cambios, pois quedan as modificacións de entidades un poquinho baixa cantidade, unha cantidade pequena, e máis ou menos quedan uns 7,2 millóns, e na modificación de concellos incrementa dos 12,9 a 13,13. En total, 20,36 millóns de euros que pasan a complementar a primeira modificación que fixemos con cargo remanente deste ano para a casa que levamos no mes pasado e que ascendeu aos 27,8 millóns de euros. Aí, como podedes ver, na de entidades están desglosadas todas as actividades, máis de 200, ao redor de 270 actividades para distintas entidades, de todo tipo, sociais, culturais, empresariais, e para facer, pois distintas actividades, como ben vedes, están aí perfectamente desglosadas. E despois, no que respecta a concellos, pois hai unha cantidade, son eses 13 millóns de euros, vale? Hai unha cantidade aproximada de 5 millóns de euros con un reparto, con un criterio obxectivo, como habíamos feito en outras modificacións e tamén cos criterios que leva o Plan Cooperou, moito máis do que se pedía aquí en algún momento de incremento do Plan Cooperou, que foron 19 millóns de euros, non olvidemos, máis 5 millóns de euros serían 24 millóns de euros, co cual moito máis do que aquí se pedía. E despois, pois hai outra serie de obras, proxectos e demais que van un pouco a función de distintas peticións. Hai cofinanciamentos de residencias de maiores, cofinanciamentos de obras deportivas, e distintos proxectos tamén para a mellora de viais con toda a petición que houbo polos estragos das chuvias do inverno, e un pouco de todo. Van tamén os apoios aos GES, os conservatorios, queda un pouco cuberto, a distintos temas de emerxencias van tamén, queda un pouco cuberto todas as peticións dos concellos, van tamén unha importante axuda ás mancomunidades na modificación de entidades, de sin casi 1 millón de euros, e vai tamén a cofinanciación, a axuda que hai para o pai de Verín, que tamén conseguiron, por un lado, pois conseguiu o propio Concello con todos o propio Concello de Verín con todos os demais concellos limítrofes, e entón se lle dá unha axuda á mancomunidade de Monterrey para poder, pois cofinanciar, digamos, ese proxecto que tamén conseguiron do Estado. Polo tanto, con isto todo, pois un total de máis de 48 millóns de euros que engadimos o orzamento de 110 millóns de euros que aprobamos no ano pasado para este ano 2026, e que, dende logo, pois mostran o compromiso que ten este presidente coa axuda tanto no ámbito das entidades como no ámbito dos concellos, porque ata de agora, pois a verdade é que nunca antes, se pode dicir así de claro, nunca antes dende a Deputación pois se fixo unha aposta en unha axuda tan importante de cara aos concellos. Eu creo que pois aí está clara condición municipalista do presidente e que pois non quere outra cousa máis que axudar a quen máis o necesita, que, como sempre decimos os alcaldes, pois somos a administración máis pequena, máis próxima a xente, e a que peor valorada económicamente está por todas as administracións. Así que, dende a Deputación, eu creo que se fai un esforzo importante, moi importante, porque supón pois incumprir as reglas fiscais, como xa temos repetido outras veces, pero, é verdade que somos unha administración que ten 0 euros de débeda, que, as contas están saneadas, pero, obviamente, outra cousa é todos eses,
toda esa enxeñería fiscal que hai que facer para cumplir as reglas fiscais que siguen afogando os concellos, a Deputación e demais, e que seguimos insistindo en que se modifiquen, non? Porque ao final, bueno, pois fai que digamos que teñamos que facer doble traballo administrativo tamén, porque isto de incumplir unha estabilidade, unha regla de gasto supón moito traballo administrativo aquí, a mellor sin ter ningunha necesidade cando non hai nin débeda nin outra cousa. Así que eu pola miña parte, cualquier duda que vos poida respostar encantada e nada máis. Moitas gracias. Bueno, vamos a empezar co turno de roldas. Empezamos polo grupo non escrito, non? Non ten nada que decir. Agora tampouco. Venega. Bueno, pois eu sin poñer en dúbida as verbas da voceira do Partido Popular, o espírito municipalista do presidente, en este caso, teño que decirlo tamén, creo que no que a fórmula empregada para a distribución dos fondos, pois, ten cargado un pouco para a dereita, vamos a decirlo así, sin darlle acritude ao asunto, non? Pero falaba Marta de que chegamos aos 24 millóns de euros. No noso caso non nos conformamos, nós sempre pedimos 25, o sea que ainda hai marxe, pero non é eso, non? Do cópero, estou falando. E é verdade que eu entendo tamén que neste caso había ese compromiso que a chegar ao presidente non con nós, que o Partido Socialista, de 2 millóns de euros a maiores para o Cooperou, que finalmente non se materializa en Cooperou, porque entendo que así non queda tal. Tamén entendo esas cousas en políticas, non vamos aquí a xugar o escondido, que non é necesario, e evidentemente quedamos máis baixos, e despois para o ano temos marxe de xogo, e sin embargo eses 2 millóns inclúense nesta partida denominativa ás caras concellos, que como ben decía Marta, pois vanse prácticamente a 5 millóns de reparto con criterios obxectivos e 9 millóns de reparto con criterios non obxectivos, así de sinxelo, non? E iso nos dá pois que haxa concellos que chegan prácticamente aos 500.000 euros de axuda nesta modificación orzamentaria, e outros concellos que pouco máis levan de 30.000. É obxectivo, non é obxectivo. Un pouco máis de 30.000 a Teixeira. Non é que diga posibilidade 30. 30 e poucos mil a Teixeira. Sí, non, seguro. Teixeira que levou 1 millón de euros un criterio non objetivo. Eu digo... Non, claro, pero que falamos tamén. Levou medio millón de euros un criterio non objetivo. Esa é outra parte que tamén vou a trasladar, e é que aí, eu entendo, pero saben que son críticos sempre, independientemente de que sean os concellos do Bloque, socialistas ou do Partido Popular, que é o tema da residencia da terceira idade, que efectivamente ahora volvemos a financiar. E aí, digo aos meus alcaldes, e saben que eu teño dito aquí sempre, non teño os meus alcaldes do Bloque, eu non son ningún, que evidentemente que estamos ponendo a soga ao pescozo. En que sentido? Como nos dá unha axuda a Xunta de Galicia a través do consorcio, con fondos europeos, por certo, e despois a Diputación, por si que trata de cumplir a outra parte, acaba indo o Concello e meténdose nunha obra de moito diñeiro que acaba cofinanciando porque senón non chega, e despois ten que gestionar eso que é verdade que é un servicio moi requerido pola ciudadanía porque temos unha poboación moi avellentada, efectivamente, indubitablemente, pero de quen é a responsabilidade da Xunta de Galicia, que é a que ten as competencias. Entonces, de que estamos a falar? O sea, acabamos financiando con fondos dos concellos, ven directamente a Diputación, ven directamente dos concellos, unha competencia da Xunta, e despois, ademais, facemos a xestión. E ven o señor presidente Boada a inaugurar. A verdade que é para poñernos medallas todos os días. E claro, eu entendo a necesidade dos concellos de acometer ese tipo de obras porque teñen a premura de que os seus veciños se fan maiores e necesitan unha saída. O que non entendo é a deixación de funcións da administración que debería de acometelo. Entón, aquí volven a ir e seguiremos invertindo dinheiro. E outra cousa distinta sería, fíxense o que vou decir, que o Concello puxera o espazo, a finca onde facer a obra, e incluso que, se me apuran,
que cofinanciáramos, pero que despois a xestión lle corresponda á Xunta de Galicia. Non a inversa, que é o que nos está a acontecer a día de hoxe, e non me digan que pasa na Diputación de Lugo, porque na Diputación de Lugo xa teño botado a bronca tamén os meus compañeros ali, porque a Diputación está cunha carga dificilísimo de sobrelevar, e é unha Diputación precisamente porque se fixo cargo do servicio de residencias. Entón, eso é algo que tal. Pois, hai outras obras aquí, pois, bueno, que eu non vou entrar, efectivamente, ao final é a responsabilidade dos concellos, pero, bueno, xa o teño tamén unha ocasión, non? Que eu hai campos de fútbol que, sinceramente, había que facer un estudio da poboación previo para ver canta xente hai en idade de xogar ao fútbol nese concello, porque ao final nos podemos levar incluso algunha sorpresa ao respecto, non? E despois temos o tema de entidades e asociacións, que tamén é o mismo discurso de sempre, sento ser recurrente, pero nos vamos a 7.200.000 euros, estou segurísimo que a todas as entidades e asociacións que aquí se lles traslada e a outras moitas máis, lles fan falta estes fondos e moitos máis, pero o tema é que se fai efectivamente sin uns criterios obxectivos que voto de menos. E eu tamén sempre insisto en que é entendible que haxa unha parte discrecional por parte da presidencia, para eso está, senón tamén aquí é lógico que haxa unha parte discrecional por parte do responsable político da entidade, pero non que a maior parte dos fondos vayan a través desto, porque serán paradoxes como que haxa asociacións, sobre todo en clubes deportivos, incluso, se me apura máis que en asociacións, que apenas teñen percorrido, ou polo menos que non se sabe que teñen unha masa crítica importante, que levan unha partida económica importante e outras entidades, clubes deportivos, que teñen que recorrer sistemáticamente as partidas de concurrencia competitiva, que todos sabemos que ao final os fondos que levan pois son ínfimos, non? Entón, bueno, eu creo que aí sí que queda campo, e así yo traslado neste caso o grupo de goberno, por avanzar en crear, igual que se creou o Cooperou, que sempre teño dito que é un avance evidente, pois que se cree un Cooperou para entidades e asociacións, que eu creo que tamén sería benvido por parte das propias entidades e asociacións, non? E, bueno, polo demais, o noso voto vai ser a abstención. Non sei se recordan o ano pasado, creo que hasta votáramos a favor no tema concellos, porque entendíamos que era un reparto, pois, bueno, pois, de verdade, o sea, máis... E había algo de todo, pero, oigan, eu as cousas creo que son bastante claro aquí, non veño a engañar a ninguén, e creo que como Bloque Nacionalista Galego, pois entendíamos que dentro do marxe que sempre vai haber por parte do grupo de goberno, pois eran un reparto bastante equitativo. Este ano, digo claramente tamén, pois creo que temos un paso atrás, non un paso cara adiante, e non vamos en ese sentido a apoyalas. Tampouco vamos a votar en contra, porque lógicamente aquí todos queremos que estes fondos cheguen aos concellos e o antes posible. E no caso das entidades e asociacións, por o mismo que temos mantido ao longo destes anos desde o Bloque Nacionalista Galego, entendemos que sería importante que se creara ese Cooperou para entidades e asociacións con os criterios que habería que valorar, non se está dando e, polo tanto, como tamén entendemos que as entidades e asociacións necesitan eses fondos, pois vamos a absternos. Despois hai algunha cousa máis, pero que xa levaremos ao plenario, e pola nosa banda, pois, pouco máis. Acepten esta crítica que, por outro lado, tampouco é máis alá que intentar plasmar a validade do momento e, bueno, pues decir eso, que evidentemente non é o que a nos gustaría, senón votaríamos a favor, e o mellor hasta non faría falta que nos presentáramos. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias además por a abstención, porque ademais é importante para restar calquera incertidumbre. Pero voulle comentar unha cousa solo, porque dada ademais o debate sano que sempre temos ustedes sempre. A Teixeira, mandato anterior, 350.000 euros. Espera un momentinho, máis alados dices que usted me di agora. Perdón, un segundo. Mandato anterior, alcalde noso, 350.000 euros. Mandato actual, 1.290.000 euros. Ca residencia. Alcalde do Bloque. Tan mal non lle queremos, Vale. Xa está. Porque
continuamos con as intervencións. Betín, 39.000 euros. No, vamos a ver. No. Pois a teoría va Podio, sí. No, vamos a ver. Un pouco na línea que defendeu Bernardo tamén. É dicir, un pouco bastante decepcionados con esta modificación de crédito. É dicir, si nós realmente non sabíamos o montante que se iba a incorporar. Jefe. Gracias. Digo que non sabíamos o montante que se iba a incorporar, indudablemente, porque o grupo de goberno, como o equipo técnico, tiña que facer as súas contas, e si sabíamos, como mínimo, que tíamos ese 2 millóns de euros comprometidos para aumentar no plan Cooperou. Pero, claro, a pregunta é se somos capaces de incorporar 13 millóns de euros para a aportación aos concellos, entendendo que o presidente ten que ter unha discrecionalidade tamén para manexar, digamos, eses criterios, porque non se fixo ao revés, se dedicou 9 millóns de euros con criterios objetivos ao plan Cooperou e 5 millóns, digamos, discrecionalmente para atender estas necesidades particulares que teñen os concellos, que temos todos os concellos e que entendemos como concellos como se fixo hasta ahora. Pero claro, é que chegamos a unhos números que non pasan o filtro. É dicir, pasábamos unhos números máis ou menos, indudablemente, entendendo sempre que a modificación, os orzamentos, sempre iban a beneficiar, ou polo menos dunha certa parte, digamos, ao goberno do Partido Popular, como así, hasta certo punto, ten unha lógica, pero dentro, digamos, dunhas parámetros. Nestes parámetros non. Nestes parámetros vamos a un 64% de inversión en Concello do Partido Popular. Non chega nin ao 20% en inversión ao Concello do Partido Socialista, e que non chega a un 5% en inversión do Partido do Bloque Nacionalista Galego. Entonces, así non. Nos, o que pedíamos, o plan Cooperou, donde se equiparan concellos con menor población, pero con unha financiación mínima para esas cantidades ou para esos proxectos que teñen, e non con esta discrecionalidade. E nós hubiéramos preferido, hubiéramos desexado que deses 13 millóns fora a inversa. 9 millóns en plan objetivo para os concellos, para o plan Cooperou, e 5 discrecionales para atender esas necesidades particulares. Eu non sei que estou dicindo, Marta, para tanto claro, porque non sei. Entonces, claro, tamén me costa moito entender que de 13 millóns para concellos, de 7 millóns para entidades, non haya 20.000 euros para unha festa de interés nacional como pode ser a Saínza, que sempre se financiou por parte desta Diputación con 20.000 euros. Cóstame moito entenderlo. Moito entenderlo. Que non se financie a festa da Saínza con 20.000 euros como se viña financiando todos os anos. Entonces, pues non estamos satisfechos con esta moción, con esta modificación. O vamos a debatir e manifestaremos o noso voto no pleno do próximo venres. Sí, no, sí que sí. Esto sí que. A ver, por aclarar, Bernardo, o tema dos, vamos a xogar todos cas cartas hacia arriba, porque a ver se ahora, como vemos 13 millóns, queremos os 13 millóns, o sea, hai que xogar cas cartas hacia arriba. Aquí pedistes, o PSOE pedía no debate dos orzamentos 2 millóns de euros, con reparto como Cooperou, ou van 5 millóns e non nos chega. E despois, agora ainda, somos tan... Non vou a calificar o tema de querelos meter no Cooperou, pero non entendedes que o Cooperou hai que justificalo antes de que remate novembro. Vía nominativa pódese justificar incluso o ano que ven. É que de verdade xa levades tempo todos aquí. Deberíades saber eso. Se o metemos como Cooperou, tendelo que justificar no mes de novembro. Cando notifiquemos todo eso, non vos dá tempo de executar as obras. Jolín, que non teñamos que repetir isto cada ano, que xa levamos repetindo varias veces. Se queredes, debatimos sobre o mismo 40 veces, pero creo que hai que ter as cousas claras. E despois, o que me parece colmo sobre a Teixeira, xa falou o presidente, é criticar se un concello, todos se matan polas residencias, e ora vai
vostede a dicir que lle estamos metendo un morto ali aos concellos que queren residencias e todos os concellos se matan polas residencias. Hombre, me parece increíble que vostede este criticando que o seu alcalde do BNG da Teixeira pedira unha residencia, xuntalle de unha residencia, a Diputación lle axude a financiar esa residencia que non o dá financiado cos seus cuartos e o portavoz na Diputación critique eso. Oira, eu quero unha residencia, e conseguiu no da Teixeira, e San Cibrao de momento non a conseguiu, que non a ten cero. E podo cofinanciala eu seguramente sin pedirle axuda á Diputación, pero é que non a conseguín, e que na consigue vostede está criticando, que me parece, bueno, sobre, de verdad, un respeto pola autonomía municipal creo que non é un debate moi acaído para contarlle aos alcaldes, que non escoitarán isto, digo eu. E despois, Álvaro, vostede vostede está jorobado con esta modificación de crédito, está jorobado, está fastidiado. Esa é a verdade. Álvaro, está fastidiado porque lle saliu mal, vostede pedía 2 millóns e resulta que ten 5. Pedía 2 e lle damos 5, con criterio objetivo. E ainda por encima fálame do 20%, pero é que vostedes gobernan no 23% dos concellos. Eleva o 20%, nin tan mal. Falamos de concellos, non me faga o cambio da población. Porque entón que pedimos? Criterio por población? Porque se é por criterio por población, pero por baixa población, Álvaro, non por alta. Non por alta, por baixa. Vostedes gobernan no 23% dos concellos. Ao mellor teñen máis población, pero gobernan en menos concellos. E se facemos co reparto do Cooperou, temos que beneficiar os concellos que teñen menos población, que é o que pide vostede. Non, home, digo, vostedes pedían un Cooperou co reparto co que... Claro, é que a quen beneficia, os de máis ou os de menos población? Claro, pois isto igual. Isto mismo, faga as contas, faga as contas. As contas son un 20% dos cuartos para o 23% dos concellos que gobernan. O PP leva un 63% e goberna no 58% dos concellos. Faga as contas. Faga as contas, sí que non é tan desproporcionado. E despois, é o que lle dixo o presidente, hai que ver para atrás. Hai concellos que aquí, do PSOE e do BNG, que levaron anteriormente máis cuartos. Entón non é facer o trilerismo político, non, aquí hai que poñer encima da mesa todo, que lle pasemos os datos. E mal van con ese sacando concellos. Mal van, porque lle sacamos o dato, sí, por concello, porque comparado con anteriores mandatos, se lle vai caer o discurso. Álvaro, fixetes como Petín, e logo unha romería, quedou unha romería sin meter, pois se quedou unha romería sin meter, o mellor foi porque o alcalde non a pediu. Averigüe eso, o alcaldesa. Sí, teño clarísimo que sí, a pedir. No. Pois non. Pois non é así. Pois non vai. Usted quere que o que non vai... Por 20.000 euros. 20.000 euros. Por si digo. Pois por non a pediu, pois se lle dou ese concello 100.000 euros, dolle 20.000 euros máis. Hombre, por favor. Ou dolle 200.000, 20.000 para Romería. Tamén non é cosa que está... Bueno, hombre. De todos modos, se o que hai para discutir aquí, Vou dicir, pois digo, 200.000, 20.000 para Romería. se o que hai para discutir aquí é a romería de 20.000 euros, Canto é Romería? Discutir, estaba discutindo tú. No. Dice que me parece muy raro que de todos estes anos que se está financiando sin ser a Romería de la Saínza. perdón, estou no meu turno de palabra, e dúas. Eu estou lle debatindo, e molesta a miña cara se sonrío, non me mire, eu Álvaro, mesmo estás falando ahora mismo te aquí, non te estou dicindo que, non, pois cada un, cando estás dicindo unhas cousas que non me parecen, podo poñer a cara que queira eu, igual que tú, ahora mismo non te estou dicindo nada, entón, eu, o que che digo é que vos, ou tú, concretamente, estás fastidiado, e despois, se non vos derades tiros no pé, cargando cos concellos nos que gobernadades, tamén vos subía a cantidade que levaba o PSOE, si queres seguimos así, porque, claro, hai aquí algún concello que vostedes mesmos, ou vostede concretamente, pois encargou de que non fora do PSOE. Entón, claro, eu que queren, ya de seguir restando. Pero ainda así os datos están aí. Os datos están aí. Un 20% gobernan no 23% dos concellos. E falamos con criterios similares. Hai proxectos concretos que nun caso van para un concello do PSOE, noutro caso van para un concello do PP, e a realidade é que o PP, ainda pese ao que lles moleste muchísimo, gobernamos no 58% dos concellos da provincia. 54, entón, 54 concellos, é o que hai. Entón, eu, dende logo que vostede se viu superado, porque, claro, pedía 2 e llevan 5, entón, a verdade é que non é posible... Non lle gusta, claro, entón é que nunca lle vai gustar, é normal, é oposición. Eu entendo totalmente a súa labor de oposición, pero bueno, non me veña a decir agora que isto é un desastre. Un pouco de respeto, creo. Sí, Xosé Carlos.
como se mencionou indirectamente aquí o Concello de Barbadás, quero aclarar unha cuestión. Se o Concello de Barbadás leva nesta ocasión perto de 450.000 euros é por dúas razóns ou tres. A primeira, 150.000 euros son porque decaiu unha subvención o ano pasado que xa estaba concedida porque era a instalación dun elevador no pabillón e que a empresa non o suministraba a tempo. 262.000 euros adicionais son para a terceira fase do polideportivo, que xa trasladarei ao vocero do Partido Socialista cando ainda militaba nel, para que o tuvera presente no momento en que houbera que facer esta modificación de decreto. 20.000 euros máis son para unha película, un documental sobre Alberto García Ferreiro, un señor poeta que está postulado para o Día das Letras Galegas, cando corresponde, cando toque, que o Concello de Barbadás actúa como intermediario, porque posteriormente pagaremos a productora. E 6.000 euros son para a carreira cavernícola que acabo de presentar hoxe e que ten unha participación de máis de 500 persoas e que é unha carreira recoñecida a nivel nacional e incluso internacional porque veñen corredores e corredoras de Portugal. Por lo tanto, quen paga algún tipo de demagoxia con eso, vai mal. E, por outra banda, pregunto yo ao señor Álvaro se falou cos alcaldes do seu partido, alcaldesas. Bueno, moitas gracias. Unha intervención, sí, intervención máis, Deo, Antonio, non? Non? Sí, no, eu solo por aclarar, máis que nada porque eu con meus alcaldes, cos alcaldes do Bloque Nacionalista Galego, falo das residencias, falo largo e tendido, e efectivamente eles, entendible humanamente, como alcalde, vistas as circunstancias de avellentamento poboacional que teñen no seu concello, entenden que un dos servicios de máxima prioridade é ter unha residencia de terceira idade. Hasta aí todo ben. A discusión non é esa. Eu creo que claro que ten que haber residencias de terceira idade. A diferencia é quen ten que facelas e quen ten que xestionalas. Non terxiversemos, Marta, porque dicías, non terxiversemos. Non terxiversemos, claro. O tema é que se nos vamos á lei, ademais, home, eu estou aquí con un partido que lle gusta moitísimo as leis. Eu como son xa dos que non está así moito por elas, pero, a ver, ustedes son serios, son de leis. Pois a lei o que di é que a competencia en servicios sociais, desde logo, para residencias da terceira idade, en concellos de menos de 5.000 habitantes, vai ser difícil encaixar, moi difícil, eu creo que casi imposible. Cousa distinta é como alcalde o concello ve que non ven quen ten que facer, que é a Xunta de Galicia a facela, e dice, pois vou a meterme eu. E ademais, se a Xunta de Galicia neste caso me dá o caramelo da financiación para cometela, bueno, pois ben vida sea, fago e ademais despois busco ca Diputación e poño fondos dos meus. E despois teño que xestionala, que en xeral, claro, vou a ter que privatizala porque son incapaz de asumilo e ao final pasa, que o mellor os veciños dese concello teñen que ir primeiro a unha residencia en non sei onde e acaban vindo ao cabo dun tempo para a residencia do seu concello, pero porque no momento en que a necesitan non hai. E esa é a realidade. O sea, de que estamos? Porque eu non sei, eu creo que aquí todos vivimos na provincia de Ourense, senón, se alguén vive fora desta realidade, que me avisen todo. Eu non digo que non haxa que facer residencias, sobre todo digo que hai que facer moitísimas residencias públicas, pero que quen as ten que facer xestionar é a Xunta de Galicia. E o que acontece neste orzamento e en outros, nesta modificación e en outros orzamentos é que a Diputación pon a disposición, porque así o solicitan os concellos, de certos fondos para poder executar esas residencias. Pero iso desde un punto de vista de xestión dos recursos locais e de xestión a posteriori desas residencias está ben feito. Eu creo que non. E máis, falo con alcaldes que o fan e entenden que non. O que pasa é que non lles queda outra que ir por aí. Esa é a realidade. Entón, podemos discutir o que queiramos, pero eso é así. Nada máis. Moitas grazas. Gracias. Sí, simplemente un matiz. Eu, Barbadás non nombrei no momento, foi a vicepresidenta que nombrou, que en ningún momento fixen alusión en ninguna. En segundo lugar, claro, por números que dixo vostede, que non, eu eses números non os fixen, que dicía que o Partido Popular goberna no 58% da provincia. Pero claro, leva 64%, é dicir, 6 puntos por arriba. O Partido Socialista goberna no 22% da provincia e baixa 6 puntos e pasa ao 19%. É dicir, por un lado se sube, por outro lado se baixa, por cual a diferencia se agranda. Pero bueno, máis alá deso, non, son, claro, é que 6 puntos para arriba
6 puntos para arriba, máis 3 para baixo, son 9 puntos de diferencia que tal. Pero, bueno, máis alá disso. E antes que me olvide, Verán, sigo sin velo, non sei se se nos olvidou Verán outra vez, pero non está na modificación Verán. Non sei se se pode corrixir ou non, pero non bien. E, por outra banda, claro, o lunes o presidente, cando fai a roda de prensa, fala de 2 millóns de euros para o plan Cooperou. Vostede fala de 5. Eu quixera ver ese desglose, ese 5 millóns de euros no Cooperou, porque non me salen as contas. Simple e llanamente no Cooperou. O sea, por cantidades, no, ese 5 millóns, ese 5 millóns desglosados con criterios objetivos. Que falaste vos aquí agora os dous, o sea, tanto presente. Tú falaste de 5 millóns no plan Cooperou, que nós habíamos pedido 5 millóns con criterios objetivos. Pois eu quixera ver ese desglose. A mí non me salen esas contas dese 5 millóns en criterios objetivos. Non sei, entón, me gustaría, mediante do pleno, poder dispoñer dese 5 millóns desglosados con criterios objetivos por concellos. E pouco máis teño que dicir, é dicir, que se miro de Verán, que, bueno, que nos debatiremos e tomaremos a nosa decisión. Moi ben, pois no turno de peche. Mire, para aclarar, Petín, volvo outra... perdón, sí. Moi brevemente, sei que non falou o señor vocero do Partido Socialista de Barbadas, pero sei o que se vai contando polo partido adiante, sei o que hai. Entón, que non se faga demagoxia dentro do seu partido en relación a este tema, dicindo que Barbadas, onde leva este dinheiro, e non vai para outro sitio. Bueno, vale. Mire, simplemente dúas cousas. Primeiro, volvemos outra vez. Eu creo que non convén ao debate, ao seu debate, se quere, para min, fantástico, porque sigo dicindolle. Petín, si efectivamente, neste caso, corresponde, e agora explico cal é os criterios objetivos falados con vostedes. Como lle dixen a vostedes? 2 millóns de euros con criterios Cooperou e 30, 40, 50. E con eso sale un mínimo que levan todos os concellos. E a partir de aí, o 95% levan máis deso. O 95% levan máis neso. Hai algún que queda xusto, porque, por exemplo, no caso da Teixeira, porque por eso pasou de 200.000 a 1.200.000. Pois esta vez leva o que lle corresponde. Pero volvemos a Petín, que tamén desta vez é dos que leva o xusto. O xusto que lle corresponde, que son 5 millóns de euros, a participación 5 millóns de euros. Mandato anterior, 216.000. Mandato actual, 824.000. Multiplicado por 4 a cantidade. Está moi mal tratado. Sigo, non vayan por aí porque, mire, é moi sencillo. Anterior mandato, 30 millóns de euros en repartos en nominativas. Mandato actual, con esta modificación, 102. E cada un que vote as contas no seu concello. Vostede vote no seu, que non foi especialmente maltratado na anterior legislatura, ou na anterior mandato, perdón. Non foi especialmente maltratado. Vote no seu e mire se leve. Cada un que mire o que levaba anteriormente e o que leva agora. E iso é moi claro. Hai concellos que nominativas levan 48.000 euros dornosos nun mandato. O canto, bueno, non vamos a meternos máis, simplemente digo 30, 102. E iso dá un multiplicar por 3 un número, cando menos. Que algún concello levaba moi disparada e non multiplica por 3, sí, pero que a maioría multiplica por 3, por 4 e por 5, ya está por 10. Ya está por 10. Iso é un dato objetivo. Non hai máis que ver. E por certo, verán, mirámoslo, efectivamente, pode volver a ser un error, corríxese, por suposto que se corrixe. Porque eso, esa cantidad menor, seguramente se nos pasou. Nadie pide por ela, seguramente se nos pasou. Corrixímolo. E Festa da Saínza non se pediu, e foi unha misión involuntaria. Intentaremos solucionalo, pero que lle digo, se 12.000 euros non lle vou a chorar 20.000 euros. Eu agradecería que se solucionara e se pudera solucionar. Solucionaremoslo, non será ningún problema. Será que non encontremos 20.000 euros. Vale. Begoña, por favor. Venga, ya está. Bueno, pues ya está. Venga. Vamos a falar de dinero que nos cabreamos. Bueno, todos temos eso. Ben, vamos a... Votamos por separado, entendo eu, non? Porque, bueno, ainda que máis ou menos se dixo, como queiran, os queren votar conjuntamente. A ver, que voten conjuntamente. Nos restense, vale. Bueno, entón, a favor, o grupo mixto tamén, e a abstención do tal, e os demais reserva o abstención.
Que reservamos o voto. Sí, reservamos o voto. Vale, pues moi ben. No mismo sentido de voto no nas dúas. Sí, nas dúas mocións. Vale. Moitas gracias. Si les parece, vamos a seguir. Comisión Informativa de Cooperación, Infraestructuras e Medio Rural. Conforme a orden do día, no punto primeiro, a aprobación da acta anterior. Entendo, como sempre, que son alegacións que queda aprobada. No punto 2, expropiación forzosa para a execución das obras do muro de contención das estradas provinciais lote 3 ou 0513 Rairo Cumial, punto 1.1310 a 1.1520, notario municipal de Ourense. Patricia Torres. Bueno, neste caso, bueno, pues, basicamente, pois, hai a necesidade de facer un muro de contención pois, na estrada provincial OU 0513 no municipio de Ourense e, bueno, neste caso, pois, faise o que é a expropiación forzosa deste tramo para poder levar a cabo esta obra, é dicir, é necesario para poder levar a cabo pois, esta obra con garantías. ¿Intervencións? No, non hai intervencións, non. Vale. Pues en este caso, votamos. No hay ningún problema. Por favor, unanimidad. Punto terceiro. Moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego demandando arranxo das estradas ou 0701 Monte Cavalar, Vilariño de Conso ou 0908 Viana do Bolo, Vilariño de Conso. A palabra do voceiro. Neste caso temos unha moción de cousas de comer así bastante sinxela, pero que ainda entendendo a dificultade que ten este ano o tema das estradas, esta non é unha estrada que se puxera mal a raíz das grandes chuvias que houve, sino que xa estaba nunhas condicións manifestamente mellorables previa á vaga de chuvias que sufrimos este inverno, non? E despois, bueno, falamos aquí da moción, que efectivamente é algo que falábamos fai un minuto. Ao final, as deputacións e os concellos temos que asumir competencias que non son impropias e despois non temos fondos
que nos cheguen para competencias que son propias, como é este caso na rede provincial de estradas que se estende por máis de 1.800 km lineais, co cual tamén é entendible esa dificultade de chegar a todas elas. Neste caso, a estrada, as estradas que falamos son a U0701, Monte Cavalar, a U0636, Vilariño de Conxo, algo máis de 30 km na U0908 en Viana hasta Vilariño de Conxo, que isto ten 8,2 km. Vale. Entón, o que solicitamos, que está moi ben que demandemos todos xuntos a necesidade de mantemento do tren, pero primeiro hai que chegar ao tren. E ese punto é o que dificulta a situación en concreto destas estradas. Eu en concreto, xa no anterior mandato, fora ata ali, fixéramos a foto, porque hai unha moi significativa que nun tramo de estrada ves a mesma estrada provincial nun concello e noutro, non? Xusto no límite provincial, e nunha é unha estrada ancha con aglomerado en firme e xusto cambia de concello e pasa a doble riego faltándolle medio metro a cada lado. Entón, bueno, para ser a mesma estrada provincial aquí algún problema debeu de haber. Entón, isto, insisto, é algo que leva tempo, xa ten sido parcheado en distintas ocasións, pero sigue estando sendo unha zona moi perigosa, con moitas curvas, estreita no tramo este que indicaba anteriormente, sin pitar adecuadamente, é moi irregular, que dificulta moito a circulación e non deixa de ser unha estrada provincial. Por eso, solicitamos os seguintes acordos. Instar ao Goberno da Deputación de Ourense a elaboración dun plan integral de actuacións e renovación total do trazado e do firme das estradas OU0701 e OU0908 e que esta banxo contemple as zonas de ampliación da estrada e reducción de curvas. Este plan integral pode ter un horizonte temporal máximo de 3 anos para o seu remate, é dicir, tampouco estamos pedindo que se meta todo este ano, porque además este ano sabemos que hai outras moitas necesidades, pero entendemos que sí poñernos un horizonte para darlle unha solución a isto que xa digo que se van arrastrando dende hai anos. E o segundo, reclamar tamén do Goberno Central e da Xunta de Galiza a colaboración económica para a financiación destas actuacións e de todas aquelas deste tipo. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, vamos turno de intervención, non escritos non, democracia non, nega non, PSOE. Nada, simplemente só unha aclaración para logo debatir no pleno. Sí que é verdade, en unha destas estradas, ou 701, estaba dentro da súa, bueno, equipo de goberno, eu pregunto, dentro da súa relación de reparacións de vías e obras, había unha destas estradas, a 701, estaba dentro da memoria de obras en cartera, que chaman estas en stock, pero solamente 2 km para arranxo este ano. A outra sí que non fará nada dela 909. Queríamos saber si se teñen previsto arranxar a 701 solo esos 2 km neste ano, e a 909 si se va a arranxar, porque non estaba, ou se non teñen detectado que hai esas incidencias nesa estrada, porque non estaba dentro desa memoria. Nada máis. Ben, bueno, neste caso nos pedimos un informe, neste caso área de vías e obras, para que nos especifiquen por un lado que comentas e por outro lado pois o estado da outra estrada, porque eles terán pois informe técnico para decirnos incluso pois cal é un pouco a prioridade e o plan para poder acometer obras, pero bueno, lóxicamente se é unha estrada que está mal e é unha estrada nosa, temos moitos kilómetros de estrada, pero antes ou despois tentaremos pois darlle solución, eso dende logo. Gracias. Bueno, algo máis. Nada, eu de cabeza, efectivamente, na 0701 eu creo recordar efectivamente que tínhamos comprometido eses 2 kilómetros, este se está traballando Niles, evidentemente todo non se ha chegado, que decimos, son 1.850 kilómetros de estradas provinciais, tratamos de repartir e aumentamos o orzamento moitísimo tamén nas estradas provinciais, pasando prácticamente 10 millóns de euros anuais, que pon orzamento de 110, creo que está bastante ben, pero bueno, quedan as cousas por fazer. Non obstante, efectivamente, trataremos de ver a mellor forma posible de intentar atender a demanda que se plantexa. Vale.
Votamos. A favor? Demais, entendemos que nos grabamos todos o voto, vale? Gracias. No punto 4, dar conta do acordo da Xunta de Goberno no día 30 de marzo do 26 da expropiación forzosa para a execución das obras de mobilidade sostible na U 1011 Berín N532 Oimbra, Concello do Oimbra, expediente término do Oimbra. Dar conta Patricia Torres, nada, dunha expropiación que se fixo para unha obra que estaba aprobada. Nada máis. Vale. Moción de urxencia non hai. Ou se preguntas, non hai. Ok. Terminado. Todos vamos a iniciar a cuarta das comisións, a Comisión Informativa de Políticas Sociales. No punto primeiro, como é habitual, ata a sesión anterior, correspondente ao 18 de marzo, se non hai alegacións, queda aprobada. E no punto 2, a moción do Grupo Socialista para a mellora da atención sanitaria das persoas afectadas por silicosis na comarca de Valdeorras. Gracias, presidente. Bueno, nada, moi boas tardes a todas e todos outra vez. Como saben, a silicose é unha enfermedade crónica e progresiva sen cura. O que vou a dar lectura ás propostas de acordo. Primeira, recoñecer a silicose como un grave problema de saúde pública na provincia de Ourense e de xeito particular no distrito sanitario de Valdeorras, dado o peso histórico e actual da industria extractiva da lousa na comarca e o desproporcionada incidencia da enfermedade entre a súa poboación traballadora e en xeral. Segunda, instar a Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia a dotar o Hospital Público de Valdeorras nunha plaza presupuestada de especialista en neumoloxía, con presenza estable e continuada no centro, avaliando como vía prioritaria a
reconversión de algunhas das plazas de especialista non convertas actualmente no Hospital Comarcal e a prover o servizo de dotación tecnolóxica diagnóstica necesaria para a atención copiada ás persoas afectadas por silicose e outras enfermidades respiratorias de orixe ocupacional no Distrito Sanitario de Valdeorras. E terceira, instar a área sanitaria de Ourense, Verín o Barco de Valdeorras a realizar con urxencia o estudio observacional descrito de corte transversal sobre a prevalencia da silicose en todos os grupos médicos do Distrito Sanitario de Valdeorras, que leva máis dun ano pendente tras a solicitude formulada pola CIGA Saúde de Valdeorras e abrir un proceso formal de diálogo coa Asociación Afectados pola Silicose de Valdeorras sobre a mellora da atención sanitaria ás persoas afectadas na comarca, sin condicionar ese diálogo á exclusión de ningún representante do colectivo. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. Bueno, comenzamos o turno de grupos. Non ha escrito non. Democracia non. BNG. Sí, boa tarde. Bueno, a ver, esta moción xa se trouxo de outra maneira redactada con outro formato fai uns meses. O BNG estaba totalmente de acordo nas demandas que daquela moción, evidentemente nas destas tamén, aínda que o área sanitaria do Barco non é só un problema de silicose, son moitos problemas. Non se lle está dando a trascendencia que se lle debería de dar desde a Xunta de Galiza e, aínda que vamos a facer unha reserva de voto, vamos a estudiar ben a proposta e ao mellor facer algunha engádega para que podamos mellorar esta moción. Así que nada máis. Moitas gracias. Moi ben. Vale, sí. Rosendo. Bueno, pois saludable tarde, xa que falamos de sanidade. Efectivamente, hai un ano solicitaba un plan integrado. Un plan integrado de silicose na provincia, xa non era en Valdeorras, era na provincia. Bueno, por pedir que non quede. E de 7 puntos que tiña ese plan integral, como se podía votar por puntos, ou se pode votar por puntos, aprobaron 5 e quedaron 2 do tinteiro. Desos non aprobados, o núcleo central agora é, un ano despois, concretamente, que a Consellería crea unha unidade especializada de enfermedades pulmonares, ocupación e tal, hasta nos dicen que non se pode facer reconvertindo plazas. Se enseñan un camiño. Bueno, xa aportaremos datos, número, taquígrafos, e ver como está a situación, que desgraciadamente non é así. Como din, e afortunadamente é bastante millor. Eu lle recordo o Partido Socialista e os demais en sanidade, e a mí me enseñaron, non só teño a licenciatura, que non conta tanto a proximidade como a accesibilidade. Bueno, moitas gracias. Susana, algo máis? Non? Alguén quere intervenir máis? Non? Vale, pois entonces votamos, se os parece. A favor? Os demais entendo que nos reservamos o voto, non por pleno. Sí, hai que votar a favor de Valdeorras porque non o Valdeorras é de pro. Pero queda claro que foi unha excepción. Ou sea, foi unha reserva de voto. Claro. Moi ben. Vale, moción de urxencia. Non. Erros e preguntas. Tampouco. Queda rematada a comisión. Pois vamos logo a quinta das comisións previstas para o día de hoxe, que é a Comisión Informativa de Turismo, Termalismo e Medio Ambiente. No punto primeiro, aprobación de acta da sesión anterior, non hai obxectivos, queda aprobada, e no punto segundo, a moción do Grupo Provincial de Democracia Orensana para a modificación da Lei 8/2019 de 23 de diciembro de regulación do aproveitamento lúdico das augas termais de Galicia. Sí, diputado, Vale, buenas tardes.
Bueno, por economizar me voy a saltar a exposición de motivos y voy a leer directamente los puntos que solicitamos. Bueno, punto número 1, exigir a la Xunta de Galicia la modificación inmediata de la Ley 8/2019 para suprimir todos aquellos requisitos técnicos que asimilan injustamente el aprovechamiento lúdico con el balneario terapéutico, eliminando las trabas que hoy impiden la apertura y gestión ágil de nuestros espacios. 2. Establecer entre todos los grupos políticos de la Diputación los cambios necesarios en la ley para que las normas de uso sean fáciles de cumplir, mantengan la salubridad e higiene y no generen un gasto excesivo en las administraciones. Y 3. Exigir que cualquier cambio normativo sea consensuado de forma vinculante con esta Diputación y los ayuntamientos ourensanos, garantizando que no se apruebe ni un solo artículo más que perjudique los intereses de la capital termal. Gracias. Muy bien. Vamos, turno de intervencións, grupo non escrito non, Democracia xa está, grupo... Moi boa tarde. Bueno, tamén por economizar, ainda que na exposición de motivos pouco economizar. Eu creo que podía de resumilo todo nun punto cuarto de acordos dicindo e que razón tiña o BNG. Entón, igual o que facemos é efectivamente unha engádega pedindo eso, que se nos dé razón, porque é o que plantexábamos nós xa desde aquel momento que fomos os únicos que no Parlamento plantexamos que isto era nocivo e que presentamos e votamos en contra e fixemos unha alternativa a esa lei do Partido Popular. Estamos totalmente de acordo, ainda que, xa digo, por si facemos algún tipo de emenda, manteremos unha reserva de voto. Muy bien. Rosendo. Perdón. Dime, perdón. Boa tarde, señor presidente. Sabía que iba a intervenir eu de forma moi medida, moi pequena. No, que usted xa sabía que eu pouco iba a dicir. No, disculpe, non. Iba por aquí, iba asimilo o termalismo a Rosendo. Bueno. No, vamos a ver, nos vamos a facer unha reserva de voto, evidentemente nos todo o que poda beneficiar a provincia nos parece moi ben, incluída a capital, pero reservamos voto para estudiar ben este, no fondo, o tema. Gracias. Muchas gracias. No. Ahora sí, Rosendo. Sí, bueno, vamos a ver, esta lei que do ano 19 non só é necesaria, empezou a aplicarse no 20, non só é necesaria, era necesaria, é imprescindible, posto que había un vacío legal totalmente, un vacío legal que sigo o termalismo, que algúns denominan charcas, e non había nada. Oye, que a mellor se pode pasar da nada a un todo e que habe un camiño intermedio, bueno, pero creo que non estamos en momentos de andar fuchicando da lei, é que é unha lei que se está aplicando, bueno, como todo o que hai que aplicar é novo, temos un traballo e ten a súa complexidade, non cabe dúbida. Pero de todas formas, xa que DO presenta isto, me fai, e por iso digo gracia, porque di dun párrafo que se permita que el termalismo vuelva a ser un motor vivo y no un sector paralizado por la hiperregulación. Solo pido unha cousa. Cando Democracia Ourensana dixo, que o termalismo era un sector vivo nesta provincia. Alguna vez dixo Democracia Ourensana? Nada máis. No, vale. Como dixo un suspense, non sabía se seguía. Vale, por alusións, Democracia, quere algo? No, ya le contesta a Rafa. Ya máis el primer solo. Sí. Sí, yo espero que tamén nos concrete lo de la igualación con el tratamiento lúdico y el terapéutico, espero que tamén lo aclare. También las trabas que impiden la apertura y gestión de los dos sitios, porque que eu sepa non lle impiden nada, isto estuvo aberto sempre, e levan desde o 19 aberto, e do resto son cousas generales que xa seguro que Rafa nos la aclara perfectamente. Vale, pois vamos logo con a votación. A favor? Os demais entendo que nos reservamos voto, non? Reserva de voto, moi ben. Ok.
Mocións de urxencia non hai, logo se preguntas algunha, non? Ok, terminamos. A última, va. Por favor, comenzamos coa última. Ben. Bueno, pues vamos coa última das comisións informativas, que é de Cultura, Educación, Deportes e Mocidade. Neste caso ten pouco contido, aparentemente. Primeiro, a aprobación da acta da sesión anterior. Como sempre, entendo que queda aprobada. Moción de urxencia non hai, e rogo se preguntas. Sí. Vale, a ver, por orden, dame igual. Empezamos por bloque ou por usuario, a mí dame igual. Ben, bloque. Si, teño, supoño que é un rogo que ten que ver co toma do uso do idioma galego nesta casa, non? Digo porque xa tiña previsto facer unha pregunta ao respecto do que é xa non os informes, porque efectivamente eu entendo que cada quen fala o idioma que quere, ten dereito a facelo, pero que como administración pública a Deputación Lourense ten obriga legal do uso e potenciación do idioma galega. Digo isto porque mesmo teño aquí unha circular interna de onte mesmo sobre o tema todo do establecimento do control presencial, non, e dos horarios, que máis alá do contido que xa examinaremos, pois como outras moitas está redactada e feita en español, non? E xa digo, cada quen é moi libre de facer e falar no idioma que queira, pero hai legislación abonda, empezando polo Estatuto de Autonomía do 81, a Lei de Normalización Lingüística do 83, a Lei de Administración Local de Galiza do 97, e mesmo a Lei 5/1988 sobre o uso do galego como lingua oficial nas administracións locais, e a Lei do 2009 de Función Pública, que, como dixen antes, exixe das administracións a potenciación do idioma galego. E xa sei que a web, e agora é o que me vou referir, xa sei que a web da Deputación, a web oficial, está nos dous idiomas, xa digo que é cousa correcta, pero hasta onde sabemos, e a cousa que nos teñen comunicado algunhas persoas que traballan nesta Deputación, na parte interna, que é a intranet, está única e exclusivamente en español. O propio diseño da páxina web sin alternativa do galego, máis toda a información que aí se colga. Por tanto, xa digo, supoño que isto é un rogo, pois que se regularice todo eso e que, cando menos, se poña e se faga no mesmo nivel o uso do español co galego, vale? Rogo aceptado, corrixiremos estas cousas que, efectivamente, en estas situacións que se poden producir. Eu entendo que aquí nadie vai contra o idioma galego, pero, bueno, bastante. Perfectamente. Tenemos no. Non é? Sí, perdón. Eu teño dúas preguntas. Bueno, a primeira é, saben vostedes que o concurso público, bueno, para fomento de actividades escénicas deste ano 2026 en 2 días acabou o diñeiro, que esa partida, en 2 días. E agora está en pecho suspensión. No modificación de crédito 1/2026 había unha partida de actividades escénicas, musicais, actividades culturais e recreativas con un importe de 60.000 euros. Quería saber se esa partida vai incrementar esta ampliación do orzamento. Non vai incrementar, porque se nos dixo na comisión que posiblemente podía ser para este incremento, non, xa se sabe que non vai incrementar esta... Vale. Pero digo, contesto yo exactamente pauta, o sea, vamos a ver, isto é un proceso. E o que se acaba en que se acababa en un mes, ahora acaba, depois acabou en 15, depois acabas en 2 días, se meten no medio millón, acabarás en medio día. Entonces, temos que poñer un coto. A cantidade foi a mesma íntegra que o ano pasado, non houve ninguna reducción. Simplemente, que a xente aprendeu a pedir todo o mundo. E o que pedía en un mes, pidiu nos 2 días. E esa é a realidade. A cantidade íntegra que foi a actividade
é exactamente a mesma que foi o ano pasado en todo o ano, incluído a inicial e a aportación. Entonces, claro, nos parexamos o tema da subsidia de 100.000 euros, 150.000, 200.000, acaba sempre. Entonces, este ano non vamos a subir máis. Vale. Pero a cantidad non nos vai subir ningún euro, porque antes entiendo por aí que está No. que non digo no, yo conmigo. Non me pide no, que se nos agotou porque era menor cantidad e que se agotou por eso en 2 días, non. Era exactamente a mesma cantidad que todo ano pasado. Que pasa? Saben o que hai e pedimos as entidades, saben o que hai, entón pediron todas as actuacións que tiñan, pois de golpe do 1º de enero ao 31 de diciembre. Pois que entraron, todo, porque nos pediron a tal. No, sí, non sabemos que a cantidade deste ano só se fixo dunha vez, unha sola vez, a cantidade íntegra do ano pasado. Pero por eso a nosa pregunta era esa, si como había 60.000 na modificación 1 do 2026 era destinada para estos fondos. Nada máis. E a segunda pregunta, no ano 2020 esta casa adquiriu un compromiso para custodiar o arquivo documental de Amigos de la República, quería saber como está esa situación, e este compromiso tamén incluía a custodia e o arquivo de material e digitalización deses fondos documentais. Quería saber se se fixo esa digitalización. Pode contestar no 2020, non estaba aquí. De cabeza non lle pode pedirmos o informe a contestar. Si vale, escrito. Vale.